Arriba, Leal! Oh, gratas por vir. Escoitade, sabes que son eu, verdade? O señor Apalpador, o home máxico das montañas galegas, que aparecía polo nadar para traer castañas asadas a nenas e nenos que tiñan fame. Antes no país había moita fame, moita xente tivo que emigrar. E tamén chamaban Apalpabarriga nos Ancares, Apalpador no Caurel, e Pandigueiro nas terras de Ourense, na montaña. Este ano quero vos pedir un favor. Quero que agasalledes verbas da nosa lingua. Non é difícil. Para agasallar unha verba, tedes que defendela. Eu, por exemplo, mira, agasallamos vidueira, freixo, buxo, aciñeira, gándara, fonte, ponte, fervenza. E como facemos, como agasallamos unha verba? Defendendo, cuidando, plantando. Que máis? Pois tamén que vos quero vos agasallar saúde. Sí, moita saúde para loitar contra os virus. Como? Con comida sana, sana. Coitade, cada un pon a man na súa barriga no seu bandullo. E decide todos comigo, decide así. Cada un na súa barriga, decimos, bandullo. A palpa barriga son. A palpa barriga camiña man e traio castañas asadas as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, ameixa, cereixa, leituguiña, cenoura, laranxa, mazá, moitos caldiños, moita sopa, moita leitiña das gandeiras do país galego. E tamén, agardades por un conto, verdad? Porque os contos alimentan, así que aí vai un contiño, Escuitade. Eu veño dun lugar de árbores, e vos tedes árbores moi fermosas. No principio chegaron as árbores, e despois os humanos. Conviviron ao principio, era increíble. As árbores éramos sombra e froitos, humanos poesía e cantiga. Como un que coñeceu que se chama Servando Barreiro, que canta moi ben, e ainda temos unha sorpresa. Mas os humanos esqueceron. Bendito, algún humano esqueceu, E talónos e queimónos e ensuciónos. As árbores contaminónos, as árbores choraron. E choveu, chuvia, choiva, vento. E unha neniña de Mondariz Balneario ficou adormidilla debaixo dunhas árbores fermosísimas que hai aquí, preto do balneario. E as árbores entraron no seu corazón. E cando aquela nena espertou, decidiu plantarse, porque era árbore. E cando todo o mundo pasaba polo balneario, por Mondariz, todo o mundo plantábase. E a ese tempo chamamos esperanza, porque este ano temos que plantarnos en contra do lume, en contra do lixo, da contaminación, en contra do cambio climático, en contra das guerras e das violencias de xénero. E a ese tempo chamaremos esperanza. Sabedes, quero desexar un feliz Nadal con unha sorpresa. Unha sorpresa porque outro xeito de agasallar é música. En este caso, ben o que vos dicen eu, Servando Barreiro, que a música da auga, que ten unhas cantiguinhas máis chulas, que mellor lugar que aquí, que a auga. E aí, neniños, vou chamar polo Servando, que tamén anda tomando nas augas para cantar ben, Vamos despertar a auga! Esperta na auga que naceu na montaña. Esperta con este canto que che canta o ser humano. Esperta como fai o artai no verde da súa maiana. Esperta como fai o paxaro para espertar o mariano. Esperta, pequena auga, unha historia tes para contar. Esperta porque a terra tes que ensinarnos amar. Neniños e neniños, amade a terra, amade a auga, defended os bosques que é o vosso futuro. Imos a tomar outra auga.